Ins Lehmann. Ins Lehmann, Dinamarca, 1888-1993. Lehmann foi a primeira sismóloga en afirmar que o núcleo terrestre divídese nunha parte sólida e outra líquida. Os seus estudos sobre o núcleo da Terra, chamados Discontinuidade de Lehmann, publicáronse nun documento coñecido como P. E tamén demostraron que a Terra non é unha esfera compacta e inactiva como se creía ata ese momento. Utilizou os terremotos para confirmar a súa teoría. Katherine Johnson. Katherine Johnson, Estados Unidos, 1918. Naceu nunha familia humilde de Virginia e o seu destino como muller e negra parecía decidido. As leis de segregación racial non lle permitían moito máis que dedicarse a ser mestra. Pero Katherine pronto empezou a destacarse polo seu control dos números e das matemáticas. O seu intelecto permitiulle graduarse en matemáticas e francés a temprana idade, de 18 anos. Traballou como profesora durante anos e en 1953 comezou a traballar no Departamento de Cálculo da NACA, predecesora da NASA, onde realizaba todas as operacións que necesitaban os enxeñeiros aeronáuticos. A súa curiosidade e control numérico levouna a realizar todos os cálculos do Proxecto Mercury, sendo así a responsable da traxectoria parabólica do primeiro voo tripulado ao espazo. Tamén calculou a traxectoria do Apolo 11, que levaría ao home á Lúa, e foi clave no retorno do Apolo 13. Ada Lovelace. Ada Lovelace, Reino Unido, 1815-1852. Lovelace foi a primeira persoa en desenvolver un código de computación e unha adiantada ao seu tempo. Descubriu que a través dunha serie de símbolos e normas matemáticas podíanse calcular grandes series de números, adiantando así as capacidades que máis adiante terían as máquinas. Filla dunha matemática e activista política e do poeta George Byron. Grazas á súa posición social, chegou a coñecer científicos importantes o que lle permitiu desenvolverse educativamente. A primeira paleontóloga en identificar correctamente un esqueleto de ictosaurio, reptil mariño da época do Xurásico. Encontrou os primeiros 2 esqueletos de plestosaurios. Realizou importantes aportacións á paleontoloxía e á xeoloxía, nunha época na que moitos aínda pensaban que ningunha especie se extinguira. Sin embargo, sufriu a desigualdade de xénero da época. A Sociedade Xeolóxica de Londres xamás a admitiu entre os seus membros e viviu o desprezo de moitos paleontólogos varóns que durante anos apropiáronse dos seus descubrimentos. Barbara McClintock, Estados Unidos, 1902-1992, unha das grandes científicas no campo da xenética. Foi Premio Nobel de Medicina en 1983, aínda que non o tivo fácil como muller investigadora. Os seus innovadores resultados chegaron da man do millo e da investigación do seu xenoma. McClintock observou as letras que compoñían o seu ADN e viu por primeira vez que existían unha serie de secuencias xenéticas que podían cambiar a súa posición. Desta maneira realizou o primeiro mapa xenético do millo, que máis tarde serviría para demostrar os mecanismos do cambio e da regulación xenética.